nun lugar que nestes tempos que corren, onde parece que o que se impón é o valor da violencia, o valor da forza, pois a palabra é o que, de alguna maneira, debería de prevalecer no mundo. A Casa das Palabras, que, ademais, é un local que alberga a sede, o lugar de encontro desta asociación que hoxe queremos de alguna maneira homenaxear, que é a Asociación Cultural Xermolos de Madrid, da Terra Chá, que vai a cumprir este ano 50 anos de vida, que non é pouco de pago. 50 anos é medio século. Pero axiña pasado. Bueno, todo pasa logo, pero non todas as... Con ilusión. Non todas as asociacións poden presumir de contar con 50 anos de vida. Teño aquí ao meu lado pois unha persoa que é unha referencia no que é o ámbito, non? O activismo cultural, o activismo social, o activismo tamén, o sea, en xeral, de todo o que é o humano, non? A humanidade. É que, bueno, aquí, sobre todo na zona da Terra Chá, pero creo que no conxunto de Galicia é unha persona respetada por toda esa labor inxente que leva realizado, bueno, máis aló dos 50 anos, porque o que é unha persoa comprometida xa ven de antes. É Alfonso Blanco Torrado, que está aquí á miña dereita, e que, bueno, para min tamén, personalmente, é unha referencia e unha persona a que admiro moitísimo. Supoño non, estou seguro de que non son o único, que somos centos, milleiros de persoas que admiramos a Alfonso Blanco. Boa tarde. Moi boas. Bueno, pois estamos aquí un pouco, primeiro, tarde ou cedo, eu xa quería falar contigo e ter aquí unha sesión, xa digo, vai a ser unha sesión como moito dunha horiña para non cansar a xente tamén, pero onde podemos pegarle un repasillo a toda esta labor, tendo en conta eses 50 anos que se van celebrar este ano. Xa de alguma maneira se están celebrando, xa houve alguna cousa. Desde o comenzo até hoxe. Empezaría un pouco por ver como é que naceu isto, porque antes de chamarse Xermolos, isto parece que houve unha iniciativa con outro nome, non? Sí, antes de abrollar os Xermolos era unha asociación que lle chamábamos Raíces e Cañotos. Raíces e Cañotos. Sí, Raíces porque había xente xa máis adulta con nós e Cañotos porque insertáronse a mocedade, a xente máis nova. Pero, bueno, despois quixemos un nome máis pequeno, como adoitan facer as parexas cando poñen nomes cativos, que non sexa moi longo. Entón, escollemos Xermolos porque queríamos ir abrollando, xermolando, decote, e aí seguimos dando froitos. E así foi. Pero nos seus inicios, creo que Xermolos, aparte de chamarse Asociación Cultural, fixo unha labor social moi importante, desde incluso reclamar, non? A eliminación de barreiras nalgúnas casas que teñen xente con discapacidade, reclamar que se levaran a luz eléctrica a algunhas aldeas, pois labores tamén, non? De levar a cultura ás parroquias, levar o teatro, todo isto, non? Sí. Trascendía un pouco daquela, claro, había moito menos do que hai hoxe, non? Si, quixemos ser un pouco un vencello de unión para as veciñanzas. Realmente traballábamos moito nas aldeas, tiñamos xuntanzas nos Vilares, en Labrada, en San Salvador, e tivemos iniciativas. Naquel momento estaban un pouco os gandeiros abríndose a novas explotacións, non só de edificios, senón tamén no cultivo e no tratamento da gandería, no cultivo dos agros. Entón, pois, un pouco centrámonos no mundo rural e fomos capaces de unirnos, por exemplo, a pedir unha reforma de luz, mesmo denunciando naquel momento a Fenosa, a central suministradora, porque ata chegaban a cobrar luz que non daban. Entón, era un problema para os gandeiros e fixemos algunha manifestación e
chegámonos á Coruña, certamente despois dunha denuncia, pois atendéronnos, grazas a esas movilizacións reformaron o tendido eléctrico, o tecido eléctrico das nosas aldeas. E foi un dos comenzos. Logo tratamos temas como o dos montes, as cooperativas e tamén o ensino no rural. Daquela, os nenos e as nenas ata os 6 anos non ían aos colexios. Entón, con preescolar na casa, un movimento que naceu en Lugo, pois buscamos xuntarnos con nais e pais para transmitirlle dende a casa, dende a familia, o primeiro ensino ás crianzas. Como non, tamén un problema grave que había, non había ningún censo daquela de discapacitadas e discapacitados. En conexión con Auxilia, tamén unha sociedade que traballaba daquela e ainda sigue viva, pois colaboramos a facer o censo e a buscar, pois, algunha saída, algunha solución e, sobre todo, buscar tratamentos para os discapacitados e as súas familias. Vamos, que Xermolos foi, de alguna maneira, un adiantado aos tempos, non? Porque agora ninguén discute, e máis, de alguna maneira se convertiu eso en un dereito fundamental, non? A igualdade, a accesibilidade de toda esta xente á vida normal, como a todo o mundo, pero daquela voz, aquilo era unha novidade, non? Sí, daquela era... E máis no rural. Un horizonte novo, pero que chegou a atraer. Axiña apuntouse persoal, mulleres e homes, sobre todo no rural. Tiñamos as xuntanzas daquela na Escola de San Salvador de Parga, tamén nos Vilares, en Labrada, eran xuntanzas numerosas, como dixen, tivemos movilizacións, trouxemos técnicas e técnicos para ilustrarnos, para informarnos, pero sí, había unha movida. E prendeu, sobre todo, esta iniciativa na mocidade. Mesmo rapazas e rapaces que deciden naquel intre, pois, incorporarse ao tecido agrogandeiro e tratar de mellorar aquelas explotacións das súas familias que necesitaban, pois, darlle pulo e necesitábamos, sobre todo, organizarnos, xuntarnos. Mesmo foi importante tamén a colaboración cos sindicatos agrarios que estaban principiando daquela, démolos a coñecer e colaboramos tamén cas administracións no sentido que principiaban a abrirse lentamente, demasiado lentamente, ás inquedanzas da nosa Galiza rural. E hai un asunto, un tema que, tuvo moitísima repercusión naquela época. Non só aquí, en todo o país, pero que aquí tamén tuvo, digamos que, un punto de inflexión moi importante, non? De movilización, que foi o embarrancamento daquel barco do Casón que querían levar aqueles barrís contaminantes a través daqui, de Guitiriz, para a zona da Lado Norte, non? Da Lúmina ou de Poraloera, non? Bueno, primeiro queríanos deixar aquí. Por eso, pois, organizámonos. Foi, de feito, unha xesta moi importante porque unímonos todas e todos. Sin diferencia, non había diferencia nin de partidos, nin de edades,
nin de nivel económico, senón que nos xuntamos todas e todos. Embarrancaran alá en Fisterra, na Costa da Morte, e pouco a pouco, porque todo era un segredo, pouco a pouco fomos enterando que querían traguelos, deixalos aquí nos restos do campamento militar de Parga, en Santa Cruz de Parga. Entón, nós tiñamos información de que contiñan sustancias daninas, prexudiciais, e organizámonos, e mesmo nos pediron a veciñanza pois que nos puxérasemos á fronte daquela revolta, que non permitísemos que nos deixaran aquí aquel veleno, aquelas sustancias tóxicas que non sabíamos como ían rematar. De feito, houbera mortos no barco. No barco houbera mortos, sí, algúns mariñeiros. Eso creo que eran residuos químicos, non? Sí, residuos químicos, sí. Realmente era cousa danina, nós fiámonos da información que nos deron algúns científicos, mesmo da universidade, e cortamos o paso. Cortamos o paso aquí en Guitiriza, aqueles camións, xuntouse aquí moitísimo persoal, non só da comarca da Terra Chá, senón de Lugo e de outros puntos de Galiza, e chegaron ata aquí, pero cortamos o paso ali por Santa Cruz, cara ao campamento, interveu o exército, a policía, entón nun momento pois foron capaces de burlarse da nosa vixilancia, estaban máis preparados, máis entrenados. A mí algo me chegou de que incluso houbera algún colaborador dai de Parga do exército, con vos. Sí, todas e todos. Pois teño que recordar o teniente coronel naquele momento do Pico, que foi dos que máis nos axudou, sobre todo nas xuntanzas no Mesón da Cabra, onde tiñamos as asambleas no campo de fútbol do Mesón da Cabra. Aí nos xuntábamos centos de mulleres e homes, xa digo, non só daqui, senón apoios que viñan doutras comarcas e cidades. E fomos capaces, xa digo, de cortar o paso. O que non fomos capaces naquel momento, de mañanciña, de madrugada, que se burlaron da nosa vixilancia, parece que tiñan máis experiencia para estas cousas que nós. Só faltaría, claro. E leváronas para lá para a Mariña, para a costa, e entón nos enterámonos, tan pronto como nos enteramos, pois falamos cos alcaldes da costa de Lugo, oye, que van para aí todos estes mamotretos, a ver, entón leváronos para Lumina Aluminio, e ali os obreiros, un grupo de obreiros, pois, con moi boa intención, pecharonlle as portas, montouse aí un tinglado que tuvo as súas consecuencias. Houve despois un xuicio en Lugo por todo alto. A min tocoume ser testemunha destes obreiros da Lumina Aluminio, pero naquel momento Guitiriz, Parga, toda esta comarca uníose e deu exemplo de que cando queremos realmente buscar pois o noso ben, a nosa saúde, a nosa unión, a nosa igualdade,
somos capaces, cando queremos. E iso foi un exemplo, bueno, realmente chamaronnos despois, durante estes anos, chamaronnos de varias poboacións para que explicásemos, pois, como desenvolvéramos esa loita e as consecuencias positivas que tivera para nosotros e nosotros. E depois, bueno, este foi un tema así moi trascendental naquele tempo, porque tivo moitísima repercusión mediática tamén, pero depois hai, aparte deso, toda o que é a acción cultural propiamente dita, que comenzachedes polas parroquias, levando teatro, levando música, levando tamén o da escola, levando todas estas cousas. Pero hai tamén un feito trascendental, que ademais se celebraron xa van tamén camiño dos 50 anos, o famoso o Festival de Cano de Galicia, que é o Festival de Pardiñas. O Festival de Pardiñas, como foi a idea de crear este festival? Como xurdiu? Que antes de ser o que é, claro, comenzou como algo máis pequeniño, como é lóxico, non? E foi medrando, e foise asentando. Pero a idea originaria do festival, como xermolou, por decirlo xa? Ben, foi un pouco o obxectivo de ter en conta as ideas, os soños, a creatividade de todas as idades, en concreto da mocidade, porque daquela parece que a mocidade era unha gripe, un sarampión que había que pasar, que non se lles podía facer caso, que tiñamos ideas de tolas e tolos. Entón, sí, porque ti daquela eras mozo. Tamén, sí, gracias. Ainda intento ter o espírito xuvenil. Entón, quixemos que tivesen en conta pois a creatividade, mesmo das crianzas. Realmente Pardiñas é un festival onde as máis novas e os máis novos pois teñen protagonismo e suben ao palco para mostrarnos a súa música, os seus contos, os seus poemas, os seus cómics, os seus dibuxos. Agora que estáse poñendo outra vez en boga as regueifas, por exemplo, temos un momento na tarde do domingo para regueifar, e veñen regueifeiras e regueifeiros o fenómeno dos cantos de taberna, que iso foi unha revolución. Tamén. Entón, un pouco quixemos achegar, pois, a creatividade de todas e todos. Como berramos e cantamos en Pardiñas, somos un pobo de artistas. Entón, quixemos, dende aquela, que as máis novas e os máis novos contasen e os tivesen en conta para as festas das parroquias, para as festas das nosas vilas e para crear tamén novas celebracións. En aquel momento recuperou Xermolos, recuperou o Antroido, recuperou a cabalgata de Reis, que é a festa das nenas e dos nenos, doulle máis pulo a que chamamos a festa da Fala, no San Alberte, celebrando tamén pois a importancia das nosas letras, da nosa música, e todo iso, xa digo, máis ben dende a mocidade. Entón, quixemos ter tamén unha festa propia que é o Festival de Pardiñas, non? E dende aquela multiplicáronse por 1000, hoxe hai moitos festivais, pero daquela fomos dos primeiros en principiar, e estuvemos estudiando outros. Daquela Xermolos facía campamentos coa mocidade, tamén nos valeu que fixemos varios campamentos, varios anos, por exemplo, en Ortigueira. Ali aprendimos tamén daquel festival que estaba principiando ali
en Ortegal, non? E buscamos que as festas teñan presente todas as artes, que non sexa só unha orquesta ali tocando no palco e a xente mirando para eles, senón que haxa exposicións das artes, da pintura, da escultura. Principiamos dende o primeiro festival cunha mostra de artesanía, logo tuvemos e temos o agasallo da Asociación de Gaiteiras e Gaiteiros Galegos, que organiza a mostra de instrumentos, que foi a primeira de toda a península, e que seguimos aí, xa imos na 30 e pico edición, e que é unha mostra na que participan artesanas, artesanos do eido da nosa música e da música de outros povos. Porque Pardiñas, a parte da música nosa, pois está sempre en diálogo ca música de outros povos e de outros países. Home, por si alguén non o sabe, hoxe mesmo o Festival de Pardiñas é o decano dos festivais de Galicia. Había un que era máis antigo, creo que era o de Ortigueira, pero deixouse de facer varios anos, como alguén lembrará por aí. E do mesmo ano pero un 15 días máis tarde, creo que é o de Moeche, me parece. Sí. Que é tamén o outro do mesmo ano, que do mesmo ano. Sí, por aí. Pero o Festival de Pardiñas, digamos que é un festival diferente a todos, ¿no? Completamente distinto. Primeiro, por todo o que levas descrito ti, pero tamén porque é un festival, podemos chamar un festival tranquilo, onde nunca hai ningún tipo, hai unha convivencia perfecta entre xente maior, que ao mellor vai de romería e vai xantar ali, xente máis nova, nenos, e cans, que aquilo parece o Festival dos Cans tamén, non? Entón, ali convive todo o mundo e realmente é un festival que conseguiu co paso dos anos en que vai a xente polo feito de ir a Pardiñas. Dá igual quen toque, quen este, a xente vai porque é un lugar de encontro tamén, non? De miles de personas que ao mellor non se ven en moitos meses ou en todo o ano, confluimos, que eu tamén non me perdo ningún ano, non? Por ali andamos. Realmente é unha maravilla e é un orgullo, non, para toda a terra chá e po conxunto de galegos que se desplazan de todo Galicia, incluso de fora. Sí, bueno, é unha historia que xa empeza a escribirse tamén. A historia dos festivais, e principiamos daquela, mesmo tiñamos xuntanzas, festivais como o de Moeche, o de Guísamo, que tamén deixou de celebrarse, agora volve, de outro xeito. Tiñamos conexión, mesmo tamén coa banda de música e a Escola de Música de Ortigueira. Para nós, xa digo, pois é fundamental, non? E o que queremos é que sexa, xa digo, unha festa para todas as cidades. Realmente, mesmo presionáronos para que fose tamén un festival sacado adiante por empresas económicas, polo capital. Non quixemos. Queremos que sexa dende o pobo, dende a base, dende unha asociación que entire polo festival. E queremos, porque, como lles dixen, tamén mesmo tivemos percances coa Xunta, que nos negaron a subvención porque non cobrábamos entrada. E xemos, non, nas nosas festas, nas nosas romaxes, non se cobran entradas. Como din, ou dicimos, o campo non ten cancelas. Como imos poñer aí unhas fronteiras para que só pasen os que pagan unha entrada? Estamos abertas e abertos a todo o mundo. E realmente a xente, coa súa presenza, agradece esta boa convivencia e mesmo nos últimos anos os medios de comunicación están remarcando como
Pardiñas é un exemplo de respeto á naturaleza, como mesmo apenas queda lixo polos prados, senón que a xente fai un esforzo porque quede aquilo limpo, por respetar as árbores, os animais que andan por ali, os paxaros, a todas as criaturas, porque créase un clima, un aire que transmite, xa digo, esta igualdade e este respeto, pois, a todas as criaturas e a nai terra. As carballeiras de Pardiñas agradecen este respeto, esta sensibilidade e este aprezo, e o festival é un exemplo de como temos que convivir todas as criaturas e como todas, pois, merecemos que nos respeten un pouco o noso medio, non? Antes, falábamos tamén da importancia das nosas letras e da nosa lingua. Toda a Terra Chá foi, pois, tamén un xerme de grandes autores literarios. Aquí, en Guitiriz, se houbo unha persona que pulou por sacar o recoñecemento do país e o recoñecemento de todo o mundo a un grandísimo poeta, dos mellores poetas que deu este país, que foi Xosé María Díaz Castro, eso foi Alfonso Blanco e Xermous. Ti conociche a fondo a Díaz Castro, a Xosé María Díaz Castro, a labor que fixeche para que realmente tivera ese recoñecemento, dedicándole en 2014 o Día das Letras Galegas, e que se fixeran numerosos traballos, tanto escritos como documentais, como audiovisuais, etc., para o recoñecemento dele, posta en valor, porque era un poeta que, ainda que dentro do mundo da cultura e da literatura era respetado, o gran público, moita xente do gran público o descoñecía. E conseguiuse que chegara a todo o mundo para a honra de tanto da Terra Chá, do propio Guitiriz e do conxunto do país. Pero detrás houve un traballo importante e de anos para chegar a ese recoñecemento. E aí andiveche ti tocando unha serie de institucións. Como foi ese sobre todo o traballo no pobo. Eu cheguei aquí, lera Nimbos, e case que era a única persona que me sonaba das terras de Guitiriz e Parga e Vilalba. E entón preguntei por el, mas ben dicíame que estaba en Madrid e que xa morrera algúns. E xe, extrañábame que non tuéramos esa noticia do seu pasamento, ata que, investigando, facendo camiños, pois atopei xente dos Vilares que me deu pistas sobre el, e mesmo cheguei a ter o seu teléfono, e entón mesmo convidei-no a que viñese. Realmente non viña moito por Galicia, mas ben iba a Euskadi, de onde era a súa parexa, e chegou a vir, montamos unha escola habaneira, un recital da súa poesía, e aquel mesmo día apareceu por aquí, que me alegrou moitísimo, Manuel María. E fixo a presentación Manuel María deste poeta das nosas terras. Ali coñecéronse aquel día na escola habaneira, fomos cear xuntos, e para min era fundamental coñecer, ler, disfrutar da obra de Díaz Castro, porque era un poeta que amaba as súas raíces. A pesar de estar casi toda a súa vida en Madrid, por exemplo, non esqueceu a nosa fala, non esqueceu a nosa paisaxe, e mesmo lendo a el,
disfrutando dos seus versos, éramos capaces de unirnos máis a esta paisaxe da Terra Chá. Entón, daquela, convirteuse nun membro máis de Xermolos, viña aquí á biblioteca a miúdo, organizámoslle varios recitais, publicámoslle varios cadernos, cómics, sobre a súa obra, sobre a súa traxectoria, acompañámolo a Lugo, a Santiago, tivemos con el e con Carballo Calero, co profesor que fixo o prólogo de Nimbos tamén. E que o levache ti a coñecelo a Lugo. A coñecelo, sí. A Lugo e despois a Santiago. E aí tes unha anécdota con el de cando nos abriu a porta. Sí. Que me contabas de cando chegache ali con Díaz Castro, non? Sí, Algo así de que por fin coñezo o home, non? Sí, exactamente. Porque a obra xa a coñecía. A obra conocía, escribira moito sobre el, entón coñecía o home, estudiou no de arriba a baixo, e despois, para seguir facendo o camiño con el, fixemos unhas andaduras pola cidade de Lugo, e logo tamén estivemos con el na Facultade de Filoloxía. Carballo Calero xa estaba retirado, pero mantiña ali un obradoiro, un despacho, e tamén paseamos un pouco polas rúas de Compostela. E logo tuvo sobre todo moita relación, mesmo en Pardiñas, coas escritoras e escritores chairegos e doutras comarcas do país, porque o Festival de Pardiñas tamén era e foi e sigue sendo lugar de encontro das letras. Manuel María ten vido de Barcelona a propósito, casi correndo, porque dicía que non podía perder Pardiñas. Como un mozo máis da nosa comarca que tampouco perdían nin perden Pardiñas. Pois el e Saleta achegábanse todos os anos e endexamais perderon Pardiñas mentras a saúde lle permitío. Díaz Castro tamén viña, Neira Vilas, Fernán Bello, bueno, sí, numerosos escritores que vemos cada ano. Multitude de escritores que escritoras. Avelino Pousantelo, Anísio Miranda, Antía Cal, Pilar García Negro, Lois Dieguez, Marica Campo, mulleres e homes que achegan as nosas letras, a nosa poesía, o noso teatro, o Festival de Pardiñas, que lle chamamos Feira e Festa da Música e das Artes. A raíz da dedicatoria das letras galegas a Díaz Castro e tamén por un legado, unha herencia que el deixou a Xermolos, que foi a súa casa, eu lembro que se fixera unha campaña por parte de Xermolos que se chamaba a Casa da Xente. Era un proxecto que había de convertir en esa casa nunha casa da xente, non? Unha casa viva, vinculada tamén á auga, aos ríos, á natureza, e ao mesmo tempo que a propia historia de Díaz Castro. Aquel intento, non, de recuperar esa casa para a xente, ao final, en que quedou? Que pasou aí? Hai aínda posibilidades de recuperala, de non? Como está o asunto? É unha tarefa pendiente, un soño que ainda mantemos vivo, pero naquel momento as administracións, mesmo o Concello, pois non nos axudaron. Pero eu lembro que houbera unha promesa, incluso creo que nunha homenaxe que se fixera na iglesia de algún deputado provincial, de que se iba a reparar o tellado para evitar que seguira deteriorándose ou algo así, non? Non sei se lembras algo. Sí, pero eran solo palabras.
Eran palabras. Sí, eran o que prestaba naquel momento e moitas veces, por desgracia, a política queda sen iso. Pero, bueno, eu ainda mantiño a esperanza de volver sobre ese tema, que mesmo nos vilares se animen a axudarnos. Claro, por desgracia, cada vez somos menos nas nosas aldeas, menos xente para colaborar e menos xente para soñar. Pero, bueno, realmente está aí o tema e queremos aínda retomalo e volver sobre el para convertilo nun espazo da memoria do noso poeta e da memoria das nosas veciñanzas. Os vilares ten unha historia, ten un patrimonio que merece ser conservado. Eu onte mesmo tiven a fortuna de estar en dúas conversas, dúas charlas, con dous cursos do IES Díaz Castro, de Guitiriz, os de cuarta e cos de segundo, e dixenlles e faleilles así: veño falarvos porque sodes responsables, tomadlo en serio, que sodes responsables de que as novas xeneracións se lembren das nosas raíces. Cos anos que tedes esa tarea, e non as quenzades. Pola contra, colledia con entusiasmo e axudade a aquelas e aqueles que veñan despois de vós a conservar con ilusión, con ánimo, de onde procededes, como familias, como veciñanzas, como parroquias que somos. Dixenllo moi en serio, e penso que o tomaron en serio elas, e eles tamén. E mesmo tamén lles citei, como non, estábamos no IES Díaz Castro, tamén lles falei do poeta que é guieiro das nosas mocidades. Bueno, o IES en concreto Díaz Castro tamén fixo moita actividade vinculada a Díaz Castro, sigue a mantendo, non ao nivel daqueles tempos, porque estaba aquelo en efervescencia absoluta, pero agora retrotraesme un pouco a un acto que houbera na Igrexa dos Vilares en que ti participaras, que ademais nacera ali naquel acto de homenaxe a Díaz Castro e a inauguración dunha exposición, a nova poesía guitirica, aquel grupo de poetas que inicialmente eran prácticamente todos dos Vilares, despois ampliouse, e chamaron a atención daquelas palabras de Xulio Xiz, que estaba presente a alcaldesa daquel momento, e dixo de: señora alcaldesa, vostede, con toda a boa vontade do mundo, non trascenderá por poñer máis puntos de luz ou amañar máis carreteras. Trascenderá se aposta verdadeiramente pola cultura. E chamoume a atención aquela reflexión, porque, efectivamente, a obriga dos políticos é atender as necesidades diarias. Pero hai unha cousa moi importante e que está, non sei se ti opinas igual, un pouco por riba de todo eso, non? Bueno, daquela me quedara grabada aquela reflexión que fixera en voz alta Xulio Xiz. Bueno, é unha pena, pero eu creo que hai que seguir intentando, non? As cousas, hai que seguir traballando para que estas cousas sigan para diante. E o futuro, ao mellor ven un pouco vinculado ao que decías agora dos rapaces do instituto, desas novas xeracións, o futuro de Xermolos, despois de 50 anos, ti como ves? Porque os tempos tamén mudan, non? As costumes, a maneira de ser tamén das novas xeracións. Como ves o asunto? Bueno, eu son optimista. Penso que se seguimos escoitando o que nos comunica a xente máis nova, seremos capaces de seguir adiante. O que non podemos é pechar a asociación a un sector só da poboación. Entón,
temos que estar abertas e abertos, pois, os soños, as inquedanzas, as emocións de a xente máis nova que necesita tamén espazos de liberdade e espazos de cultura, non? Entón, eu son optimista. Realmente é un mundo diferente, pero digo sempre, a nosa mocidade tan atenta agora ás redes, que tamén teñen pois, o seu valor, se queren de verdade coñecer e querer e valorar pois, a cultura de tribus de outros continentes que coñecen a través das novas tecnoloxías, teñen que amar a súa tribu, teñen que amar a súa cultura. E se aman o seu, van ser capaces de coñecer, de valorar e de apreciar tamén a cultura e as raíces de outros povos que conviven con nós. Moitas veces algúns reflexionamos e pensamos, con todo o que se leva feito, unha parte xa descrita aquí, no que levamos falado, de onde sacas ti o tempo para tanto? Porque realmente, agora estás xubilado do que era a labor docente, pero ti dedicáchete a dar clases nos centros de ensino, dedicáchete a facer toda esta labor, aparte a labor pastoral como cura e párroco de distintas parroquias, mesmo chegache a ser tamén o presidente de alguna comunidade de montes, etcétera. Entón, un dice, vamos a ver, este é unha especie de superhome, non? Que apareceu aquí, moi noviño, e mimetizouse, non? Con toda esta realidade, pero que a labor, se un bota a mirada hacia atrás de publicacións, de artigos, de publicacións, que non falamos aínda das publicacións que leva feito Xermolos, que son incontáveis, tanto en revistas como en libros, exposicións, e que é moi difícil dar recollido absolutamente todo o que se fixo, realmente dar documentado todo iso. E detrás deso, non únicamente, porque é unha persoa sola é imposible, pero tamén hai que valorar o mérito de saber conxugar toda esa labor e todas esas persoas que hai alrededor deso con unha figura de referencia como és ti, porque ao final non é facer a pelota, pero é unha realidade. Entón, que hai dentro no espírito, na alma, dunha persoa para ter feito todo este traballo? Bueno, un pouco escoitar as veciñanzas. Unhas actividades axudábanme a complementalas con outras. E o que me gusta, mesmo agora que estou medio discapacitado, como se di, pois gústame estar en contacto coa poboación, coas persoas, escoitalas e descubrir pois un pouco o espírito da nosa xente e do noso pobo. En de xamais pecharme nunha soa actividade, senón estar aberto a todas e a todos, non? Entón, eu penso que me dá alento, pois é iso, non? Tamén teño que dicir que a comunicación coa xente máis nova, pola idade, pois pola frescura das ideas, tamén é un estímulo para seguir con esta frescura, con este labor cada día, non? E busco, mentras teña ánimo, pois seguir adiante. E xa digo, facelo sempre en grupo. Para min as parroquias son veciñanzas. E cando falo de parroquia non me refiro ao recinto, ao tempo, ao espazo relixioso. Refírome a esa unidade da veciñanza que, por exemplo, teñen un monte en común, teñen unhas festas que celebran xuntas e xuntos,
teñen unhas aspiracións que descubres que o grupo aquel mantén vivas unhas raíces e que vale a pena pois alimentalas, mantelas vivas para que os máis novos e as máis novas pois disfruten delas, non? E hai un espazo, porque están me vindo cousas así, un pouco así, ao chou á cabeza, como dicíamos ao comezo desta conversa, estamos en tempos un pouco convulsos, non? Desde o punto de vista xa casi do humanismo, non? Xermolos tamén foi, digamos que, unha entidade que apostou pola recuperación da memoria histórica. Aquí hai un monumento feito en Santa Mariña, non? Que lembra os irmãos da Lixía, aquelas persoas que, como moitas, foron sacrificadas polo fascismo no seu momento, e tamén ten participado, colaborado na recuperación de corpos, non? Que estiveron nas fosas, non? Ocultos. Claro, lembrando todo isto, a un ven á cabeza, e supoño que a ti tamén, algún tipo de reflexión sobre como é posible, xa independentemente de cuestións ideolóxicas e nada disso, esa perda de humanidade que teñen moitas persoas, non? Que podan, de alguma maneira, xustificar as animaladas que se están dicindo e, o peor ainda, as que se están facendo agora mesmo no mundo con vítimas inocentes. Bueno, para min foi un proceso importante descubrir que nunha das miñas parroquias había unha fosa ali no adro da igrexa. Tardaron en comunicarmo e, dende aquela, pois, puxenme ao momento a investigar o que podía saber. Daquela, agora xa afinaron, había mulleres e homes que lembraban, por exemplo, como apareceran cadáveres de homes ali tirados nas cunetas, mesmo algún lembraba como descubriran como morreran ali. Entón, puxémonos un pouco a vivir esas páxinas concretamente de historia, non só da parroquia de Santa Mariña, senón das parroquias lindantes de Vilarraso, da Aranga, e donde hai tamén fosas. E principiamos un pouco a descubrir, xa diga, a ver quenes podían ser. E viñeron científicos, sacaron tamén permisos, abrimos a fosas como a de Santa Mariña e, sobre todo, tivemos tamén celebracións lembrando a memoria destes homes e algunha muller que deron a súa vida pola liberdade. E intentamos coñecer os seus nomes, algún descubrimos a súa familia, e mesmo erguemos ali un monumento, como ti dicías, aos irmáns da Lexía, dous deles, un menor de edad, outro xogador do Dépor, Bebel, pois moi noviños, e que detiveron nesta parroquia de Santa Mariña cando fuxían para Asturias dende a Coruña, e fomos capaces, xa digo, de recoñecelos. Mesmo agora hai aquí que utiliza a Peña Deportivista Bebel, que nos axuda a lembralos. Falamos con parentes, algunha sobriña que existe aínda en América Latina, e temos comunicación con ela, e celebramos todos os anos a memoria destas mulleres e destes homes, sobre todo nos días da Galiza Mártir, alá no mes de agosto. Realmente eu intentei, por exemplo,
por difuntos no mes de novembro, celebrar a memoria delas e deles. Sempre repetía, veciñas e veciños, elas e eles están aquí con nós. Elas e eles ven as nosas vacuas cando enterramos os nosos parentes e ven e saltan con nós de ledicia cando celebramos as festas da nosa veciñanza. Temos que intentar saber os seus nomes, coñecelas, coñecelos e honralas e honralos. É unha obriga que está aínda pendente. Pero temos, xa digo, que medrar na memoria do noso povo e honrar a estas persoas que deron a súa vida pola liberdade. Decía, un día estaba aquí con nós Tuco Cerviño, que fora deputado do PSOE, tamén director de varios hospitais, que a traxedia, aínda moita xente descoñece a verdadeira traxedia que houbo en Galiza despois do golpe militar do 36. Facía unha comparación e dicía que en toda a dictadura militar de Pinochet houbo aproximadamente entre desaparecidos, fusilados e todo isto, alrededor de 3.000 e pico persoas. Pero en Galiza, entre o verán do golpe e decembro, houve 11.000. O cal, se ti, desde ese punto de vista, que é toda unha desgracia, tanto o que pasou en Chile como o que pasou aquí, pero as dimensións da traxedia, do terror, da política do terror que houve aquí, foi inmensa. E eu creo que aínda non curada de todo. Non sanou aínda, porque, precisamente, a memoria non é venganza, a memoria é xustiza. E, polo tanto, bueno, creo que Xermo Losei fixo unha labor moi importante de honra desta xente e tamén de exemplo, exemplificante, para que estas cousas non volvan a suceder. Non volvan. Sí. Para min, unha das emocións máis grandes que teño na miña vida foi que levara uns anos en Santa Mariña con moito contacto e trato coas familias, coa veciñanza, e non se atreveran a contarme. Pois eu, porque depois coñecín pasando en algunha muller, vir a lallar e morrer os últimos lallos de persoas tiradas ali nos camiños da parroquia. E que non se atreveran coa confianza que tiñan comigo e co aprecio e co ben que nos levamos, que non se atreveran a dicirmo co medo que tiñan. Entón, xa digo, para min, iso pois é importante. É importante, pois, recordar agora todo o que estas persoas valeron e que xa digo, para min son veciñanza agora na nosa parroquia, aí viven con nosotras e con nosotros, e por iso as lembramos e, sobre todo, honrámolas polo ben que nos fixeron e nos siguen facendo. Pois, como estamos xa chegando a unha hora casi de charla aquí, de conversa, vamos a aproveitar tamén para facer un pouco de propaganda, entre comillas, non? Como estamos xa entrando na recta final da preparación do Festival de Pardiñas, non? Lembrarlle a xente que, aqueles que xa o coñecen non hai nada que lembrar, xa saben o que hai e cando tenen que vir, pero na primeira fin de semana de agosto, non? Van a poder contar eses 3 días, non? Sí. Venres, sábado e domingo. Desde o 31 de xullo. Sí. Xa o venres aquí, en Tiriz, o tema dos cantos de taberna, e despois o sábado e domingo no propio festival tamén, con múltiples ofertas de tipo cultural. Un pouco o que decíamos que ven sucedendo nos últimos anos, que é a exposición de artesanía, hai actividades para nenos, hai o concurso literario da Terra Chá, onde participan miles de rapaces, non? E rapazas dos centros de ensino, exposicións, dos instrumentos tradicionais, que é como un festival paralelo, non? Que se fai ao lado do outro, e, sobre todo, convivencia, zonas de acampada, 3 días de unha convivencia única, que eu creo que
non se dá prácticamente en todo o país, salvo en moi contados lugares, pero que Pardiñas, de alguna maneira, esa referencia para todos. Incluso un ano, hai pouquinho, foi premiado, non? Como o mellor festival, non? De Galicia. Sí, bueno, sí, deronnos algún que outro premio. recoñecemento. Sí, recoñecemento. Outras asociacións e colectivos dos premios de cultura da La de Vigo, pois deronnos un pouco este recoñecemento que agradecemos. Pero, sobre todo, o que máis nos mola é un pouco, pois, a amizade e a compañía de todos os anos. Como veñen ali a min a contarme, tiranme do brazo e dinme: aquí estamos porque estamos ofrecidas e ofrecidos a esta romaxe e a este regato de amor e de paz que é o festival. Como un festival de peregrinación. Peregrinación, de todas maneiras, tampouco quería esquecer, porque parece que Pardiñas a veces tapa outras das actividades importantes que se fan, como que se fai ali en Irimia, no Nacemento do Miño, sí, como o hectómetro, o famoso hectómetro literario de Vilalba, dedicado a autores e autoras galegas, que tamén convidamos desde aquí a darse un paseo polo río Madalena, que é un lugar fermosísimo, a Festa da Fala, múltiples de outras actividades, falache antes do Antroido, dos Reis, etc. Creo que a Terra Chá, na reflexión da que non teño medo de equivocarme, a Terra Chá non sería o que é, ou tal e como a concebimos hoxe, sin a existencia de Xermos. Porque non só como unha asociación cultural, porque xa digo, trascendeu o que era o ámbito cultural, trascendeu moito, e sobre todo en tempos sempre en donde era necesaria a súa existencia. Decía o Che Guevara, algo así, aquela famosa frase, non? De que hai persoas que son imprescindibles, non son importantes ou tal. Eu creo que unha das persoas imprescindibles, polo menos no que atinxe a Terra Chá, e tamén ao país, unha delas é Alfonso Blanco Torrado. O que non é así, é de xustiza decilo, e o Gallá, o mundo estivera cheo de hai moita xente por aí, pero o Gallá houbera moitísimos máis, como Alfonso Blanco, e, bueno, agardamos poder seguir disfrutando da súa presencia e da súa actividade durante moitísimos anos, porque temos que ser conscientes de que persoas como él contribúen a facer un mundo mellor e máis habitable. Así que vamos, se che parece, deixámoslo aquí, xa seguiremos parolando, porque, bueno, no futuro tamén haberá outras sorpresas, como moito máis que ten que contar Alfonso, da súa propia vida privada, da evolución personal, pero eso creo que vai a ir en outros ámbitos que xa anunciaremos no seu momento, non? En outro formato que non vai a ser este, que é un formato moi cortiño e moi condensado. Moitas gracias. Así que, nada, boa tarde a todos. Teremos o mes que ven. Sí. E o mes que ven, neste podcast, teremos a Carlos Treviño, que é unha persoa que se foi a Nicaragua a facer a revolución, un gran coñecedor do que é a realidade toda de Sudamérica, e que, bueno, está un pouco desencantado co xiro e co camiño que tomou Nicaragua, pero que ten moito que contar e moi interesante. E que, polo tanto, bueno, xa indicaremos en que data, pero creo que vai ser tamén un documento importante ter con ele unha conversa tamén de aproximadamente unha horiña, en donde poderemos falar tamén do que é a realidade pasada, a evolución e a realidade actual de Sudamérica. Moitas grazas e hasta a próxima. Vale, gracias a ti. Este que era Daniel.